Ruptura no seo do goberno de Noia. O concelleiro do PP, Luís Salamancos, votou en contra da proposta orzamentaria do Executivo, impedindo que saíra adiante. O edil abandonou as filas populares, pero non a súa acta. Pasará a integrar o grupo mixto. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas en titulares. O BNG reclama no Parlamento de Galicia que a Xunta participe no financiamento da nova depuradora da Illa de Arousa. Pontevedra actuará de emerxencia para reparar a estrada fundida polas chuvias desta semana. Así as cousas, o acceso á estación de bombeo do Lérez e a senda fluvial permanecerán pechadas varios meses. O conselleiro de Educación e Ciencia visitou o clúster de acuicultura de Galicia. Destacou a aposta polo I+D+O con tecnoloxías á vangarda de toda Europa. A provincia de Pontevedra recibe máis turistas estranxeiros. Segundo o Instituto Nacional de Estatística, este dato medrou un 25% respecto do verán do ano pasado. O conselleiro de Educación e Ciencia visitou o clúster de acuicultura de Galicia. Destacou a aposta polo I+D+I con tecnoloxías á vangarda de toda Europa. Estamos nas novas do día. Comezamos. Sorpresa no pleno de Noia. O concelleiro do PP, Luís Salamancos, votou en contra da proposta de orzamentos do Executivo, impedindo a súa aprobación. O ata agora edil popular abandona así as filas populares, aínda que seguirá como edil no grupo mixto. Aínda que en principio si daban os números, a proposta de orzamentos do Goberno de Noia non saiu adiante. Sen previo aviso e, por sorpresa, un dos concelleiros do PP, Luís Salamancos, votou en contra do seu propio grupo. Unha postura que o alcalde de Noia considera incoherente, posto que si apoiou a aprobación provisional das contas no mes de xullo. No pleno correspondente ao mes de xullo, e un dos asuntos da orde do día era os orzamentos do 2024, uns orzamentos que quedaron aprobados inicialmente nese pleno, co voto favorable dos concelleiros do PP e do Noia, evidentemente tamén de ese concelleiro en concreto, de Luís Salamancos. Sorpresivamente, este concelleiro desmárcase do grupo de goberno e vota en contra dos mesmos. Tralo pleno, Luís Salamancos presentou a súa renuncia ás responsabilidades de goberno que viña ostentando dende o inicio da legislatura nas áreas de persoal e policía local. Aínda así, manterá a súa acta de concelleiro como membro do grupo mixto. Evidentemente, era unha excusa para xerar a ruptura e para abandonar o grupo popular e pasarse ao grupo mixto. Utilizou a xustificación dos orzamentos como podería utilizar calquer outra. Evidentemente, non nos manifestou previamente a ningún dos compañeiros nada ao respecto, tampouco manifestou na reunión previa á celebración do pleno. Facemos o grupo de goberno sempre unha reunión previa aproximadamente media hora antes da celebración do pleno. Non puxo nada de manifesto. O día anterior tivemos a xunta de goberno correspondente, da que el formaba parte, na que se falou tamén desa cuestión e non puxo ningún impedimento ni ningún plantexamento sobre a mesa, e entendemos que esta é unha reacción con unha intencionalidade, que a intencionalidade de facer dano ao grupo de goberno, de facer dano ao Partido Popular, independientemente que el busca tamén facer dano ao alcalde de Noia, neste caso Santiago Freire. O cambio de postura de Salamancos derivou no rexeitamento dos orzamentos, polo que o Concello deberá traballar o resto do ano coas contas de 2023 prorrogadas, o que implicará importantes prexuizos para os noieses, tal como advirteu o alcalde. A aprobación dos orzamentos, evidentemente, causa unha serie de prexuicios que a xente que votou en contra tendrá que explicar por que motivo fan eso e, sobre todo, dar as explicacións a aquelas colectivos, entidades ou investimentos que se poidan ver afectados, porque evidentemente non é unha actuación sin consecuencias. A renuncia do ata o de agora edil do PP implica ademais que o Executivo, conformado polo Grupo Popular e o Noia, quede en minoría, con 8 concelleiros fronte aos 9 da oposición.
O BNG reclama no Parlamento que a Xunta de Galicia colabore no financiamento da obra da depuradora da Illa de Arousa. Os nacionalistas presentaron unha proposición non de lei na Cámara Galega. Reclaman ao Goberno autonómico que se faga cargo do 20% que ten que asumir o Concello Insular dos 7,5 millóns de euros que custa a obra. Podería facelo, din, a través de Augas de Galicia. 1,7 millóns que a illa financiará cos cartos que aboará Espina Delfín como compensación pola prórroga da concesión do Servizo Municipal de Abastecemento de Auga por outros 20 anos. A contía restante procede de fondos Next Generation, segundo o convenio asinado entre o Concello e a Coaes. Onte mesmo o Ministerio para a Transición Ecolóxica anunciaba a contratación da obra. O BNG explica que a Xunta xa colaborou no financiamento doutras SEDAR, como a de Santiago e a de Ribeira. E nós somos un concello de menos de 5.000 veciños e temos que aportar 2 millóns, parecenos desproporcionado. Quero dicir que se están facendo actuacións nas que a Xunta de Galiza, a través de Augas de Galiza, participa no financiamento de todas en maior ou en menor medida, non? Entón, nós o que queremos denunciar aquí é que a Xunta de Galiza chega tarde ao saneamento das rías, ao saneamento do país, pero ademais en este caso fai unha deixación de funcións non atendendo pois a construción de unha infraestructura básica para o saneamento da ría, como é a construción da nova EDAR na Illa de Arousa. Lonxe de ser unha preocupación por parte da Xunta do Partido Popular, hai un desleixo absoluto. O saneamento tiña que estar rematado no 2005, había directivas da Unión Europea que fixo referencia o noso voceiro, e que estamos prácticamente no ano 2025, 20 anos despois, e sigue sendo unha asignatura pendente, non? Temos que lembrar que na ría de Arousa sigue habendo 400 pontos de verquido, dos cais máis de 50 son contaminantes, non? O Partido Popular de Boiro presentou diversas alegacións á modificación da ordenanza reguladora do IBI, aprobada inicialmente o pasado mes de agosto cos votos a favor en solitario do equipo de goberno. Os populares exixenlle ao Executivo local a retirada da proposta e que se manteñan os valores previos a esta suba, que consideran desproporcionada. O Partido Popular decidiu presentar varias alegacións á modificación da ordenanza reguladora do imposto de bens inmobles, aprobada inicialmente o pasado mes de agosto, que provocou deixar de ter o coeficiente máis baixo por este imposto a pasar a aplicar o 0,5% en urbano e o 0,45% en rústica. Solicitamos que se retire el abuso y el atraco a los bolsillos de los boirenses, que se retire la modificación de la ordenanza fiscal y que se mantengan los tipos impositivos, como así se prometió. Miren, ya ha habido más subidas de impuestos y tasas. Dice, se ha subido el cementerio, se ha subido el tema de la retirada de los vehículos por grúa, se han subido las tasas de los campamentos de verano. ¿Qué es lo siguiente? El agua, la basura. Mientras la gestión de esos servicios es deficiente. Os populares seguen insistindo en que, a pesar de que o equipo de goberno diga o contrario, a situación económica do Concello é mala, debido principalmente á súa nefasta xestión. Si son tan buenos los resultados económicos, si es todo tan excelente en su gestión, ¿por qué sube usted los impuestos? Deje de vivir eternamente en la mentira. Mire, la realidad es que la situación económica del Concello es mala, pero para solucionar la situación económica del Concello no se puede seguir tirando el dinero. Hay que restringir el gasto corriente, hay que restringir lo superfluo. Dende o PP de recoller tamén o malestar da veciñanza, que lle traslada a necesidade de facer algo para evitar esta suba desproporcionada. Y ahora los vecinos, a la oposición, nos piden que hagamos algo. No tenemos los votos para hacer nada. Lo único que podemos hacer es denunciarlo. Y lo denunciaremos hoy, mañana, pasado y las veces que haga falta. Dice, es un abuso y es un atraco a todos los vecinos. Dice, se está subiendo el 25% del impuesto de bienes inmuebles. Dice, es un auténtico catastrazo.
En Pontevedra, o Concello actuará de emerxencia para reparar o acceso ao bombeo do Lerez e repoñer a senda fluvial. A intención do goberno local é facer a actuación o máis rápido posible, pero aínda así, tanto a estrada como a senda estarán pechadas varios meses. Recordemos que as intensas chuvias desta semana provocaron o derrube da estrada que une o barrio de Monteporreiro coa estación de auga, ocasionando a caída dun gran noiro sobre a senda do río. Tanto o camiño como a estrada permanecen pechadas para evitar posibles danos. Xaquín Moreda adiantou que, ademais da reparación, será necesario facer un estudo xeotécnico do terreo, xa que neste punto xa se fixera unha reparación hai varios anos. Ademais, será preciso facer alo menos un muro de contención. Entre a calzada e a senda discorren varias tubaxes de abastecemento e saneamento e a que leva a auga ata a fábrica de Ence, pero de entrada ningunha sufriu danos importantes. Que seguramente haberá que facer un estudio xeotécnico do terreo, porque xa fai uns anos houve un desprendimento, entón hai que estudar a ver cal é a composición do terreo e tamén o tema das escorrentías que pode haber de auga. Entón, a partir de aí, pois a empresa que desenrole, que faga a actuación, pois terá que tomaránse decisións para ver que tipo de muro, se con anclaxe, se con zapata, son cuestións técnicas que se deducirán despois de facer ese pequeno estudo xeotécnico que nos vemos que é prioritario. O conselleiro de Educación e Ciencia visitou esta mañá as instalacións do Clúster de Acuicultura de Galicia, en Couso. Alí coñeceu algúns dos programas que están a desenvolver aplicando intelixencia artificial para mellorar os produtos e sistemas a través da I+D+I. O conselleiro de Educación e Ciencia tivo ocasión de coñecer esta mañá as instalacións do Centro Tecnolóxico do Clúster de Acuicultura de Galicia, situado no lugar ribeirense de Couso. Na visita guiada polo director do centro, Santiago Cabaleiro, Román Rodríguez puido coñecer o traballo na busca de solucións innovadoras que desenvolven para mellorar produtos e sistemas a través da I+D+I. Centro de referencia non só a nivel español, senón que traballa a nivel internacional. Nos topamos cun bo facer que en certa medida demostra o que ten que ser un centro tecnolóxico, moi ben sellado coas empresas do sector, moi ben sellado co entorno onde está ubicado, moi ben sellado tamén con outras áreas de investigación, como pode ser as universidades galegas, e que dá un servicio básico e fundamental en ámbitos como a sanidade animal aplicada aos peixes ou tamén a alimentación, e que é básico, tamén é fundamental para que as empresas poidan ser competitivas, se poida xenerar emprego, se poida xenerar riqueza para Galicia e sigamos estando pois a cabeza mundial en ámbitos tan especializados e tan competitivos como é a acuicultura. O director do clúster avanzou algúns dos programas que están a desenvolver en colaboración coa Xunta, situando a acuicultura galega á vanguarda de toda Europa. Nós agora temos precisamente coa Xunta de Galicia varios programas de investigación, un dedicado a intentar buscar solucións para o salmete de roca. Vamos a intentar cultivar o salmete de roca para que se sea unha especie tanto para repoblar como unha nova potencial especie que se poda utilizar no futuro. Tamén vamos a traballar en proxectos que teñen que ver coa meixa, intentar buscar solucións para a meixa e o berberecho. Tamén vamos a buscar solucións, tamén proxectos coa Xunta de Galicia, intentaremos buscar novas vacinas orais, novas vacinas que permitan vacinar os peixes de unha forma máis razonable e máis eficaz, intentando que a duración das vacinas sean máis longas. Tras a visita, o titular de Ciencia anunciou un incremento de 1 millón de euros para gastos de estruturación dos centros tecnolóxicos galegos, acadando un investimento total de 4,1 millóns. Román Rodríguez comprometeu ademais o apoio da Xunta de Galicia á actividade do clúster, que xa leva recibido uns 2,8 millóns de euros do Goberno autonómico, dos que case 2 millóns foron achegados dende a Axencia Galega de Innovación, dependente da Consellería de Ciencia. Na súa visita ao Barbanza, o conselleiro de Educación referiuse tamén á situación dos centros educativos da comarca, especialmente de Rianxo. Román Rodríguez insistiu en que todos os colexios están a cumprir as ratios e a dotación de profesorado para atender as necesidades de apoio educativo de todo o alumnado. Os centros de Rianxo que respondían ao no Parlamento, en todos eles había profesores de atención especializada, tanto o que se denomina en argot PT,
como a ele, non? E se habían incrementado, pese a reducción, como xa digo, en 2 dedes do número de alumnos, se habían incrementado os profesores e se habían incrementado os profesores especialistas, PTs ou AERES, para poder conformar unha mellor atención en esos centros. Seguramente se reforzaría o profesorado ben co programa Promociona, onde enviamos máis de 200 profesores a estes tipos de centros para darse, digamos, unha mellor atención e un mellor servicio en estas aulas onde o alumno ponderado pode superar os 25, e tamén a principios de outubro, en moi pouco tempo, chegarán máis de 200 profesores do programa PROA, que está orientado pois a mellorar a atención educativa ao alumnado con necesidades educativas ou que máis o precisa, ou que precisa unha maior atención, non? A provincia de Pontevedra recibiu neste verán un 25% máis de turistas estranxeiros que no mesmo período de 2023. Son datos facilitados polo Instituto Nacional de Estatística a Deputación Provincial. Pero o seu presidente Luis López esta cifra revalida que o esforzo levado a cabo en canto á promoción internacional da provincia, dixo, está dando os seus froitos. En total foron máis de 200.000 os visitantes chegados de fora do territorio estatal, sendo Portugal, Francia e Alemaña os principais países emisores. López apuntou tamén que se incrementaron os turistas na provincia case un 11% respecto ao ano pasado, rexistrando preto de 700.000 persoas. Só en agosto foron cerca de 300.000 os visitantes, un 12% máis que no mesmo mes de 2023. Segundo o presidente provincial, son datos que avalan a estrategia turística da Deputación, comprometida coa sustentabilidade e apostando pola desestacionalización e a internacionalización. Ademais, os datos do INE reflicten tamén un incremento do 4% na ocupación hoteleira deste verán respecto á mesma tempada do ano 2023. Tempo para a publicidade, voltamos de contado. O Concello da Pobra busca apoios para materializar a adquisición e posta en valor da Torre Xunqueiras para poñela a disposición da veciñanza. O alcalde e a concelleira de Cultura reuníronse co delegado do Goberno en Galicia para expoñer o proxecto que ten como finalidade dar un uso cultural a un dos inmobles máis senlleiros da comarca. Pedro Blanco comprometeuse a trasladar ao Ministerio de Cultura o proxecto na busca de investimento para a creación dun centro de interpretación e un laboratorio cultural. A Torre de Xunqueiras, que se atopa nun excelente estado de conservación, alberga na actualidade unha das coleccións de arte máis importantes de Galicia, así como un xardín botánico presidido pola emblemática torre do século XV. Despois duns días de chuvia, a Xunta retomou hoxe as obras de reforzo do firme na autovía do Barbanza. A actuación iniciada xa o pasado mes de xullo suspendeuse durante o período estival para non entorpecer o fluxo de tráfico nesa época do ano que se incrementa notablemente. As reparacións estes días desenvolvense en varios treitos desta estrada, concretamente no ramal de saída da autovía en dirección Noia, na rotonda de Bermo e tamén na Pobra do Caramiñal, nun tramo entre a saída norte e a sur. Segundo informaron fontes da Administración Autonómica, as actuacións están a ser realizadas naqueles puntos nos que se identificou un deterioro importante do firme, levando a cabo o seu fresado para posteriormente repoñelo cunha nova capa de asfaltado en quente. O Concello de Poio estrea novo programa para achegar a administración local e a atención aos veciños. Chámase O Alcalde máis preto de ti e no seu marco a alcaldía trasladarase unha vez ao mes ás parroquias de San Xoán, San Salvador, Campelo, Combarros, Samieira e Raxó. O obxectivo é fomentar a participación de todas as persoas ás que lles resulta máis complicado achegarse ata a casa do Concello. A estrea da iniciativa será o vindeiro 1 de outubro no Pazo de Besada, na parroquia de San Salvador. Pro alcalde Ángel Moldes, a proximidade é fundamental para atender e resolver con eficacia as demandas da cidadanía. Así as cousas, recordou que tanto el como o seu equipo de goberno percorren as rúas e atenden os colectivos a diario.
Hoxe estivo en Pontevedra o presidente da Confederación de Organizacións Empresariais de España. Antonio Garamendi participou a última hora da tarde nun evento organizado pola Asociación de Empresarios e Pequena Empresa da provincia de Pontevedra, AEMPE. Unha charla coloquio con empresarios locais que serviu para reflexionar sobre a súa experiencia no emprendemento e analizar a situación actual. Tiene muchas cosas que decirnos, la verdad. En este momento es un momento que, vamos, muy caliente, demasiado caliente. Es que se trata al autónomo igual que a una multinacional, ¿va? O sea, tiene prácticamente las mismas obligaciones. A lo mejor un poquito disfrazadas, más atenuadas y tal, pero tiene las mismas obligaciones. Que si registro, que horario, que si factura electrónica, un montón de cosas que no, pues no sé a dónde vamos a llegar. Y después el problema de no dar diálogo, o sea, no dar opciones. Es que la COE está en contra de la reducción de la jornada. No, la empresa, la COE y la empresa está en contra de cómo se está llevando todo esto. Fomentar a investigación é unha das metas da Asociación Española contra o Cancro e hoxe saiu á rúa en Pontevedra cunha nova acción para chegarse a este obxectivo. Co gallo do Día Mundial de Investigación nesta enfermidade celebrado o pasado 24 de setembro, varios voluntarios explicaron á cidadanía o contido da primeira convocatoria de axudas a investigadores predoutorais que lanza a Asociación Pontevedresa. Achegas dirixidas a impulsar os primeiros pasos da carreira científica de mozos para que poidan traballar sobre o cancro. 233 axudas por un importe de 29,4 millóns de euros. Son as achegas que só no ano 2023 realizou a Asociación Española contra o Cancro a proxectos de investigación desta enfermidade. Un compromiso que vai máis aló e que en Pontevedra dá un paso máis, coa convocatoria de axudas a investigadores predoutorais lanzada pola asociación. E este sería buscar a un emprendedor, a un talento pontevedrés, me encantaría que fuera pontevedrés, en Vigo ya hay dos, que optase a este máster, a este proyecto y bueno, y que aportase. Estamos muy necesitados de aportación y de investigación. É a primeira vez que se realiza esta convocatoria. O prazo de presentación de solicitudes continuará aberto ata o 24 de outubro. As axudas terán unha duración inicial de 3 anos, con posibilidade de prórroga por un máis. A contía máxima é de 110.660 euros. Lo que tienen que hacer para inscribirse es pues haber estudiado una carrera dedicada a la investigación o al área biosanitaria y un máster que sea dirigido a la investigación. Entonces, las personas que estén interesadas en hacer una tesis doctoral en relación con el proceso oncológico pueden hacerlo metiéndose en la página web de la Asociación Española contra el Cáncer en el área de investigador. Y ahí pueden darse de alta y pues optar a esa beca predoctoral. Esta iniciativa foi presentada hoxe pola Asociación Española contra o Cancro nas rúas de Pontevedra. Co gallo do Día Mundial de Investigación nesta enfermidade, varios voluntarios saíron á rúa para tamén achegar a ciencia á poboación. Foi no marco da campaña En que se traduce a investigación científica. Y estamos invitando a las personas de Pontevedra a participar en un panel interactivo donde tienen que encontrar definiciones de innovación en investigación oncológica. Por participar se les da un detallito de recuerdo y además también pueden ver una muestra real en microscopio cómo se ven en el laboratorio. Un de cada 2 homes e unha de cada 3 mulleres terá cancro ao longo da súa vida. Na provincia de Pontevedra, no 2023, diagnosticáronse 663 novos casos de cancro por cada 100.000 habitantes, o que é o mesmo 6.283 novos pacientes con cancro, segundo o observatorio da asociación. Hemos puesto como reto que esos diagnósticos que tenemos de cáncer pues tengan un 70% de supervivencia. Por eso el Día Mundial de la Investigación Oncológica es tan importante, porque gracias a la investigación conseguimos llegar a ese reto. Xa está en marcha a quinta edición de Pontesán, a Feira da Saúde e do Benestar de Pontevedra. Durante a fin de semana a cita busca ser un punto de encontro entre a cidadanía e as asociacións e colectivos sociosanitarios que apoian os doentes e as súas familias.
Que mellor sitio para celebrar esta feira que en Pontevedra. Encaixa perfectamente co que é o modelo de cidade, co que é o modelo urbano e co que é a filosofía de Pontevedra, que pon as persoas por enriba de calquera outra cousa. E así ten que ser. Ollo, o peso e a responsabilidade tampouco pode caer sobre as entidades sociais. As administracións temos que estar aí, temos que levar a voz cantante, temos que levar o impulso e de aí que todo isto se enmarque tamén nunha defensa a ultranza da sanidade pública e aí é onde temos que estar todas as administracións. Como médico conozco perfectamente las dificultades con las que se encuentran los enfermos y los pacientes en muchas ocasiones. Por eso hay que poner en valor la labor de estas asociaciones que están hoy aquí representadas, que dan ayuda y acompañamiento a estos nuevos diagnósticos desde tan variados como tenemos en este momento. Creo que estamos hablando de promoción de la salud y creo que desde las instituciones es absolutamente necesario valorar y poner en valor a tantas y tantas asociaciones que ayudan y cómo ayudan a los pacientes. Pontesán preséntase como un escaparate para que as asociacións de doentes e familiares, clubs deportivos e entidades en ánimo de lucro poidan presentar a súa aposta prol da promoción de hábitos de vida saudables. Tamén para que den a coñecer o traballo de información, asesoramento e acompañamento que fan a diario para mellorar a calidade de vida das persoas e contribuindo así a construir unha sociedade igualitaria, equitativa e solidaria. Nesta quinta edición, Pontesán porá o foco nos dereitos e obrigas dos doentes, así como na aposta pola educación en saúde. A Mancomunidade despediu hoxe o proxecto Núcleos Rurais Sostibles do Salnés, unha iniciativa que dende o ano pasado permitiu a recuperación de oficios tradicionais e o impulso e a capacitación tecnolóxica da poboación da comarca. Baixo o seu paraugas organizáronse numerosas iniciativas relacionadas con todos os sectores produtivos e chegando a todas as idades. Dende a Mancomunidade se está traballando precisamente en novos horizontes. Temos que continuar con este proxecto. Acabamos de solicitar precisamente unha subvención para os próximos anos e, polo tanto, eso vai a desenvolver precisamente e vai a, de alguma maneira, a tratar de evolucionar, encamiñar, por suposto, esta evolución da comarca, non? E, sobre todo, para os concellos que somos máis pequenos, como pode ser, por exemplo, Meis, como pode ser Ribadumia, como pode ser a Illa da Arousa, que, de alguma maneira, nos vemos bastante máis beneficiados deste proxecto. Pero toda a comarca, xa digo, porque se abarcaron moitos sectores, todos os sectores, e sobre todo para todas as edades, que eu creo que eso tamén é algo moi importante. O proxecto estivo financiado polo Ministerio para a Transición Ecolóxica no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia. No seu marco, máis de 350 rapaces participaron dos talleres de formación en novas tecnoloxías e preto de 300 usuarios recibiron atención e asesoramento nas oficinas instaladas en Meis e a Illa da Arousa. Formación en carpintería de Ribeira, no oficio de carnicería ou no uso de fitosanitarios foron outras das accións impulsadas dende a Mancomunidade. Ademais, tamén se asesorou o comercio local no uso e manexo das redes sociais para a venda do produto de proximidade a través da plataforma Salnes Click e se axudou ás adegas para desenvolver producións vitivinícolas máis respectuosas co medio ambiente. Dúas representantes do Fondo Alianza pola Igualdade de Xénero en Europa visitaron as instalacións do Centro de Educación Especial e Atención Temperá de Amicos en Ribeira. Alí, as responsables da área de proxectos desta agrupación que traballa en prol dos dereitos das mulleres en Europa tiveron ocasión de coñecer o programa Pioneiras, financiado polo seu fondo. Trátase dun proxecto a nivel autonómico que busca a inclusión de mulleres con discapacidade no eido rural a través de formación e emprego en economía verde. Durante o encontro coñeceron a algunhas das alumnas que se atopan cursando unha formación sobre internet, redes sociais e web. Destacaron a importancia deste proxecto que está a ter un resultado moi exitoso en canto aos niveis de inserción sociolaboral. Ata aquí chegou a edición das Novas do Día deste venres. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o luns. Que pasen unha feliz fin de semana.